muy triste. Passava el novembre que així que collia té molt bé, que a mi t'ho deixaven de l'asma. Sempre havia amigos, que eu tenho muchísimos, temos moitos, que sabías que non tiñas a familia e dices, xa está de solos, dices os panos a casa. Hai unha maneira de acollerte, é moito respeto, sabe?